A afortunada gañadora da campaña do Día da Nai de Ribeira foi Yolanda Paz. Grazas a unha compra realizada na tenda de moda infantil Marfil, resultou agraciada co primeiro premio dotado con 1.000 euros a gastar nun só día. Sorteouse tamén unha cea no restaurante Chicolino que foi parar a Mercedes Fungueiriño, clienta de Xade, e 2 cestas de compra de 50 euros doadas polo Gadis, que recaeron en José Ramón Santamaría e Antonio San Pedro, que rexistraron os tickets de compras en Decorlux e o Capricho respectivamente. Dende a entidade destacaron o éxito da campaña, cunha participación récord a pesar da súa curta duración. Pois super satisfeitos en esta campaña, en comparativa ca do ano pasado foron 2.600 tickets registrados o ano pasado, este ano son os 3.700 e pico de tickets, con tal que vemos que realmente estas campañas si nos funcionan, unha campaña que apenas son casi 20 días do que é o transcurso de dicha campaña, no cual estamos super convencidos de seguir por este camiño. Sin máis, a darlle as gracias aos afortunados por confiar no comercio local e en ese sentido seguiremos traballando para que sigan dinamizando Ribeira en estas campañas.